Unha barbaridade, ele viña todo por aquí en A Oficina de Unións Agrarias de Rodeiro segue a recibir afectados pola tromba de pedrisco sufrida o pasado día 25 de maio. Estes seguen denunciando que a tormenta lle destrozou un millo sementado e a herba que tiñan para o silo. Estes días a zona norte de Rodeiro segue a sufrir tormentas. Estas fan que o millo machacado polo pedrisco non se recupere, pasando a ser a perda case do 95%. O forraxe que estaba a punto de recollerse quedou destrozado, o que diminúe a súa calidade. Isto supón a perda do 60% da produción anual. Os produtos da horta tamén quedaron fortemente danados, o que fai imposible o seu aproveitamento. Unións Agrarias, tendo en consideración todos estes danos, valora as perdas ocasionadas pola tormenta en 0,97 millóns de euros. Dende o sindicato instas á Consellería de Medio Rural a que non se demore na creación dun fondo orzamentario para abrir liñas de axudas que cubran as perdas xeradas nas explotacións. E as zanahorias?